Síntese, esta é a proposta que dende a semana pasada dispoñen a CIGA e a UGT, e que versa sobre negociación colectiva, sobre marco de relacións laborais, sobre emprego, sobre formación para o emprego, e unha proposta tamén que explicitaremos ao final da roda de prensa dun escenario de movilizacións unitarias conxuntas en todas as comarcas, de fraguar con éxito este proceso de negociación. Que non sexan eses mozos e mozas que están en formación ou con contratos en prácticas utilizados como man de obra barata das empresas. Propostas en emprego, propostas en formación para favorecer a inserción, pero sobre todo favorecer o mantemento de emprego e que cando se cree emprego, ese emprego de calidade e con dereitos. Tamén consideramos importante crear consellos de supervisión naquelas empresas que teñen máis de 250 traballadores, xa que esta é unha moi boa ferramenta para que a masa social coñeza diversos asuntos como os resultados económicos da súa empresa, o cumprimento de acordos e unha maneira de supervisar todas aquelas cuestións que podan repercutir aos traballadores. Na semana pasada lle fixemos chegar tanto a dirección de UGT como a de CIGA. Agardamos esta semana, en canto sexamos capaces de coordinar as sendas, ter unha primeira reunión dos tres secretarios xerais para abrir formalmente o que sería unha negociación para acadar un acordo unitario que garantice unha resposta aos problemas dos traballadores en Galicia, que nos vimos de identificar en 5 grandes obxectivos. Deles, este é un documento aberto tanto a incorporar outros aspectos que poidan entender os compañeiros da CIGA como UGT e abrir un debate tamén en torno á nosa proposta. O que temos moi claro é que o inicio dese proceso de negociación, de darse un escenario unitario de reivindicación, queremos formalizar previamente un escenario de movilización en Galicia no conxunto das comarcas.